Achegouse xente a eito a poesía de Lois buscando eses pareados punkis urxentes e rápidos e encontráronse coa fermosura desa calma tensa que diría Manu Clavijo, o endecasílabo maravilloso que latexa en toda a súa obra. De seguido sobe o escenario Manu Clavijo. Plumas na cabeza, verde artificial. Plumas na cabeza, verde artificial. Unha entrada excitante para un xogo final de enamorados. Unha entrada excitante para un xogo final de enamorados. Cando cae o único inocente. El xa non sentía nada ali deitado, ela tampouco velo. El xa non sentía nada ali deitado, ela tampouco velo. Preguntouse se o amara algunha vez mentres vía o seu sangue a caer na alfombra. Preguntouse se o amara algunha vez mentres vía o seu sangue a caer na alfombra. Calmorto xa o vencido. Falos en min e durmo no desastre. Debera ser posible facer mapas de odio e os húmidos monólogos das cisternas na noite descifrar. Epitafio. Cuspídeme en riba cando pasedes por diante do lugar no que eu repouse, enviándome unha húmida mensaxe de vida e de furia necesaria. Narcisismo. Sigo o paso do sangue no meu corpo e coa unlla do meu dedo máis firme abro un sulco vermello en meia lúa na vea que me acolle, tan azul. A primeira imaxe que teño de Lois é no taller de cristaleiro que tiño o pai no Obradoiro, e el durante ese tempo estivo a traballar ali, é dicir, coñecino como cristaleiro. Xa parecía a persoa maior do que era. El sempre foi tamén un pouco portador de todos os tempos. Para min esa imaxe, non, da persoa que está ali entre vidros, entre cristais, entre espellos, porque ali tamén se facían espellos, dos mellores espellos de Galicia, facíanse ali naquel Obradoiro, ten moito que ver coa imaxe que agora teño, non? Mesmo tamén da poesía de Lois, non? De algún xeito el tiña as mans de diamante, non? Porque o cristal, que é tan frágil, é tamén tan duro que só co diamante se pode cortar, non? E tamén cada un dos seus poemas era como compoñer un espello e abrirse paso no azougue. A caligrafía iba descubrindonos, era cada poema del tamén unha fiestra, un escaparate, unha luminaria que nos abría outra visión da realidade, non? Por aquí pasou o vento, un vento grafiteiro con mochila de ardora que foi cuspindo fosforescencias, e as escouras desa luz abastecen a lanterna do derradeiro faro, porque así fala Ferlinghetti lembrándonos a Lois. A poesía é o último faro no temporal. Mas se falo agora desta obra tan especial, deste poema que pensa,
deste ensaio que sente a boca da literatura a falar soa, é porque todo o que di Ferlinghetti o da xeración Vita cae a Lois. Podía ser tan inoportuna, groseira, inculta, pouco delicada, chamándome despois de ter sobrevivido a confortable atracción